Un dos partidos que vimos foi o dos Somozas. Os Somozas que, non sei se falar xornada 8, xa falar de urxencias, dous equipos como Somozas e Arandina que só sumaron unha vitoria, que están en postos de descenso. Pode ser que na xornada 8 xa estemos un pouco atenazados, con medo, ou isto non debería ser así, non o sei. Home, este equipo é completamente novo, Somozas cambiou moitísimo, ademais o ano pasado chegaron a coller unha dinámica que era super positiva. Este año lles está costando un pouco máis, o partido contra Arandina foi igualado, quizás tivo máis ocasións máis claras a mellor Arandina, pero bueno, eu supoño que Stili, que está acostumado a este tipo de situación, xa o demostrou o ano pasado que traballa ben e pode salir destas situacións. Estamos vendo como moitas imprecisións nos Somozas, no inicio de xogada, vimos na primeira parte unha ocasión moi clara de Omar, outra de Jefté, outra oportunidade para Carlos. Se alguén mereceu gañar, non imos a decir mentiras, ese foi a Arandina, aínda que o dominio fora dos Somozas, as oportunidades, as mellores oportunidades foron da Arandina. Un partido que tamén estivo moi condicionado polo vento, que moitas veces non se fala deste factor, pero aquí no campo dos Somozas sí que é un factor moi importante. Non é a primeira vez, non? A hora de manexar os partidos. Estamos vendo como na parte final o Somozas cambiou a idea inicial. Anteriormente estaba xogando con defensa de 5, hoxe comezou xogando con defensa de 4, pero como as cousas non funcionaban, volveu Stili a ese plantexamento das anteriores xornadas, defensa de 5, aí sí parece que o equipo estivo máis cómodo ou máis sólido defensivamente, e iso permitiulle facer máis cousas en ataque, pero a verdade, o visto ao longo dos 90 minutos, seguramente non fose, nin moito menos, o mellor partido dos Somozas, o que estamos vendo que as oportunidades tiveron, sobre todo, cor amarelo. E ao final do encontro, nesta ocasión, Stili non o vimos nada contento. Home, hoxe é para sacar conclusións moitas, sobre todo negativas. Con erros de tal calibre a nivel individual, a nivel colectivo, e primeiro nos outros adestradores, porque algunha culpa teremos, porque pasamos dun partido do Boiro outro día bastante bon a un partido como hoxe horrible.